primeiro lugar, nos colectivamente como Bloque Nacionalista Galego, estamos dispostos a iniciar unha reflexión colectiva, democrática e entre todos e todas, de debate, de afinar todas aquelas cousas que teñamos que afinar para, desde logo, mellorar naturalmente o noso traballo a corto plazo e, sobre todo, con vistas a unha Asamblea Nacional que, aínda sin ter decidida exactamente a data, se celebrará en principio en este ano. Dende logo faremos unha comisión que sin ningún tipo de precondicións e desde logo con un espírito aberto reflexionará o que teña que reflexionar sobre o Bloque Nacionalista Galego. Tamén hai outra cuestión que inevitablemente está posta de alguna maneira enriba da mesa, aínda que nos vindeiros días profundizará nestas cuestións, que é o referido á formación de novos gobernos nos concellos e como sustentar maiorías que den apoio a ese goberno. Nós temos un criterio absolutamente básico, que é que polo Bloque Nacionalista Galego non vai a gobernar o Partido Popular. En ningún caso vamos a promover o Partido Popular nas alcaldías. Digo por si queda algunha dúbida, non creo que quedara ninguna, pero é por reafirmalo. Dende logo, en segundo lugar, en principio o Consello Nacional do BNG se inclina por non establecer, digamos, en este caso, e por nomealo claramente, inda que en algunha localidade poida haber outro tipo de posibilidades e alianzas, non establecer un pacto global co Partido Socialista e único. E, por tanto, dende logo, desde o principio de que nós imos garantir as investiduras, no caso que a nós nos corresponda dar soporte a un alcalde ou alcaldesa do Partido Socialista, dende logo co espírito tamén de garantir a gobernabilidade dos concellos, pero tamén dende a perspectiva de que entrar ou non nos gobernos de coalición non é un principio xeral. En todo caso, deixámolo aberto ás decisións que se tomen en cada localidade, pero non vai haber un principio onde se vai a entrar por principio nos gobernos de coalición. Sintéticamente isto que acordamos, e, se tedes algunha pregunta, pois... non entrar por principio nos gobernos tamén se entende que tampouco quedar excluídos por principio. Efectivamente, o que quero decir é que non vai haber unha valoración máis das circunstancias concretas en cada lugar, nas cidades desde logo e en outros concellos de outro tamaño tamén, pero, donde non necesariamente sustentar o goberno significará ter que entrar obrigatoriamente nel, co cual iso que quere decir que efectivamente ni se valorará en función das circunstancias de cada logo. Pero farán os consellos locais? Claro, farán os consellos comarcais, o farán tamén, supoño, evidentemente, os consellos locais e o farán os propios, lógicamente, concelleiros e concelleiras do BNG, E no caso da Diputación de Lugo sigue este mesmo principio. En principio, efectivamente, se hai unha decisión e o consideran mellor entrar a formar goberno será, e se teñen a decisión de outro tipo, pois tamén. Efectivamente, a quen lle corresponde, xa digo, e estou volvendo a explicarlo, que decir, aí hai uns ámbitos naturalmente comarcales, etc. Hai unhas decisións que toman as asambleas comarcais, os órganos políticos que ten o Bloque Nacionalista Galego en cada lugar, En este caso, se me fai estirar moito a memoria, non sei exactamente, son 2 diputados que terán que elexirse, diputados ou diputadas por parte do BNG, e no conxunto dese ámbito tomarán a decisión. É dicir, co cual eu non prexuzgo en este momento absolutamente nada. Eu non digo que non vayan a entrar, sino que nós vamos a deixar esa liberdade, ese ámbito de actuación, o cual pode significar que acaben entrando, quer dizer, non sei se me explico suficientemente, supoño que sí.
significa que vai entrar os candidatos do PSOE, que van a apoiar a todos os candidatos do PSOE. No, vamos a ver, naturalmente, non porque sea misterio insondable de Santa Teresa a nosa oposición, que todo o mundo o coñece, pero en calquer caso, porque a nós non nos parece, en fin, independentemente, e xa sei que eso se vai establecer o debate en esos términos, independentemente de que nos teñamos diferencias ou non en moitas cousas, e basicamente en este momento, pois, cas políticas económicas, etcétera, que está desenvolvendo o Partido Socialista, desde logo nós non creemos que teñamos menos ni por asomo co que significa o Partido Popular, con lo cual, en fin, é unha cousa que é evidente, non? Eso non é unha cousa que nunca ocultáramos, que o decimos na campaña electoral e que simplemente agora, a luz das circunstancias, porque eso é así, e en función da decisión que tomaron os votantes, porque ao final eso é así, a decisión a toman os votantes, pero desde un principio xeral que todo o mundo coñece, que nós non ocultamos en campaña e que ningún votante do Bloque Nacionalista Galego descoñece, que desde logo en ningún caso será para, pues, en fin, potenciar, favorecer ou permitir gobernos do Partido Popular. Eso non é misterio. E despois, por eso hai que analizar cada circunstancia concreta tamén, sabendo ler, e en cada lugar saberá ler, pois que mensaxe lle está enviando o elector e electora de cidades ou de vilas ou do lugar que corresponda. E aí tenemos que facer tamén un análise, polo tanto non teremos unha posición pechada, non? Bueno, eu cando digo que aberta é, entón a folla de ruta, claro que en principio está establecida no seguinte sentido: agás que haxa algunha circunstancia especial, eu espero que esa comisión se poida reunir a vindeira semana. Todo isto, en fin, a expensas tal. En segundo lugar, pues eso será unha comisión amplia que participará, pues, a pluralidade representada no Bloque Nacionalista Galego e que en principio, pues, penso presidir eu. E a partir de aí, como eu creo que non hai que, e además é así, aí se establecerán naturalmente con acordos de todo o mundo que temas son os que hai que abordar, cales, en fin, este tipo de cuestións, e cada unha demais lóxicamente, pues, aportará documentos, propostas, etcétera, e o espírito que temos en principio é de facelo, digamos, pues, con mente amplia, ¿no? Por dicirlo de alguna maneira, non sei como se pode explicar isto, sin precondicións, vamos a decirlo así, e esa propia comisión, pues, irá establecendo os seus calendarios, a temática, en fin, que haya que abordar, ¿no? Fala que é unha preocupación da pluralidade do bloque, pero hai, digamos, números que hai no Consello Nacional. No, eso non vai a ir por números, eso vai a ir con paridades e, en fin, non hai problema en fin, de que se participe en esa comisión, se é o que me quere decir, en función da representatividade obtida na Asamblea Nacional. No, isto non va deso, non? Tampouco en outro tipo de comisións do Bloque Nacionalista Galego vai deso, non? No, pero eso é coñecido, de que hai diferentes valoracións ao respecto do significado dos resultados electorais. Tampouco vou a falar especialmente deso, porque siga habendo en este momento, pois, usted entenderá que un Consello Nacional como de hoxe, pois, pide a palabra moitísima xente, son desos, e entón, claro, ese, digamos, ese elemento de reflexión final non, en fin, non acabamos de... Pero vamos, eu creo que en este momento ten bastante máis importancia, é a miña opinión, a folla de ruta que nos trazamos e como, pois, intentaremos abordar a solución dos problemas que cada un de nós considere que debe abordar o Bloque Nacionalista Galego, que xa a propia valoración do feito pasado. Pero, en calquer caso, aí habrá valoracións, lóxicamente, como non pode ser de outra forma, pois de diverso tenor e consideración, e así tamén se está expresando sin entrar en ninguna concreción especial, porque non aportaría nada, pois nas intervencións que está habendo en este Consello, non? E iso é así.